ás 3:34 minutos da tarde, pero para os que estamos en carreira, para os que estamos metidos na subida á Taboada, estamos aínda sen comer, así que para nos aínda bons días, vamos a ver se podemos solucionar a incidencia que temos en este momento. Ya está suficientemente. A ver si empieza toma ahora. Vamos a ver si conseguimos ahora sacar acceso a sonido. Vamos a ver si conseguimos entrar agora, si estamos para todos vos en directo, vos días de novo dende a retransmisión oficial da Federación Galega de Automobilismo desta 10ª subida a Taboada. Primeira carreira oficial, aquí imos vivir dun momento a outro, xa pasou o vehículo cero, xa as condicións de seguridade, pois previsiblemente son as correctas, así que en breve comezaremos a ver a pasada das primeiras unidades das que se adican á regularidade. 4 unidades en regularidade compiten nesta ocasión. Agora xa, pois nesta ocasión. Mira, vamos a ver por aquí. Voy a dar unha mensaxe para o compañeiro Luis Vicente, que está por aquí facendo traballos. Temos a primeira das unidades connosco. Primeira das unidades, a que dicía, primeira unidade. A base do primeiro participante de regularidade para a escudería Miño Lucense, Fabio García e Paula Vázquez, con ese Peugeot 306 GTI. O primeiro dos da regularidade, 80 participantes nesta ocasión, nesta 10ª subida a Taboada, esa primeira carreira oficial. A primeira manga de adestramentos marcada polas inclemencias do tempo, marcada polo tempo tormentoso, forte vento especialmente na zona de saída. Vemos aos segundos participantes de regularidade. O 30 de Darío Amorín con Miguel Olveda, participante tamén en regularidade. Ímonos agora a recibirse a Zaida Camino e Marco Rodríguez como copiloto co Seat Panda da escudería Sampaio. En breves instantes estará fronte a nosco, pero comentaba que as inclemencias do tempo marcaron sustancialmente a primeira manga de adestramentos. Era o Panda de Zaida Camino con Marco Rodríguez como copiloto. E agora tenemos que recibir da escudería Lucas Rally a Alejandro Crespo e a Gloria Alonso.
O Citroën Saxo BTS, último dos participantes de regularidades, xa preparados, xa listos para recibir os primeiros participantes na modalidade de velocidade. Xa nesta primeira carreira oficial iremos coñecendo pouco a pouco os tempos. Rai Lamas co Ford Fiesta MK1. E ahora creo que vamos ver como en tempos máis breves, en 30 segundos, van ir saindo para recuperar os tempos. Tenemos a continuación o BMW E30 da escudería Pontevedra, Celso González, co dorsal 46, será o próximo en pasar ante a nosa posición. E pouco a pouco iremos desvelando os tempos en meta, agora xa oficiais desta primeira carreira. Iremos vendo pouco a pouco. Tempo para Lamas, 2.30.4, 2.30.4, referencia respecto aos entrenos, 2.33 no entreno, mellora en 3 segundos o seu propio tempo. Imos con Celso González. Número 46, que aparece xa ante as vosas pantallas nestas enlazadas, nesta zona rápida, cerca do final da subida, cerca, moi cerquiña da entrada en meta. A seguir David Martínez co Opel Corsa Proto da escudería Pontevedra. E o próximo a entrarnos a pantalla será Diego Gómez co E36 da escudería Lucas Rally. E temos ir actualizando tempos. Celso González 2.42, Martínez, David Martínez Opel Corsa Proto 2.26.9, 2.26.9. En breve coñeceremos moitos máis tempos. Temos o tempo de Gómez con 2.18.2 e agora dorsal 43, o de Miguel Vázquez, o Citroën AX. Próximo é Jesús Vázquez co BMW 36 Coupé de Lucas Rally. Gómez, que tiña un tempo de 2.18.2 en meta. Vamos a intentar que se actualicen os tempos de xeito adecuado para termos informados. A veces as conexións non van como queremos. Os amigos de Fotomotor teñen tamén as mesmas limitacións que nós, as da conectividade. O próximo en pasar ante as nosas pantallas vai ser o Peugeot 206 de Noé González. Tempo para Vázquez en meta 2.24. Tempo para o AX de Miguel Vázquez e Jesús Vázquez co E36 2.11.5. Agora, próximos a nosa posición, o Suzuki Swift de Jesús Manuel Mourelos da escudería Miño Lucense co dorsal 40 nas súas portas. Temos ao tempo en meta de Noé González 2.24.7. E agora chega César Figueiras co Citroën Saxo, dorsal 39 da escudería O Convento Motorsport, próximo en achegarse a esta zona alta do trazado da subida a Taboada.
tempada 2023, tempada de regreso despois de 17 anos ausentes do campeonato. O Suzuki Swift de Morelos, que marca un tempo en meta de 2:33.7. Coñeceremos en breve o tempo de Figueiras, pero antes pasará David Fente co Peugeot 106 Rally para a escudería Lucas Rally, o dorsal 38, nesta zona rápida do final. Este era Fente, pero temos tempos a de Figueiras, 2:14.0. Miguel Jacobo en acción, Peugeot 106 GTI. Lo próximo será o Renault Clio Williams de Manuel Rigueira para a escudería RVS Motorsport. E vamos a ir coñecendo máis e máis tempos. De momento máis rápido está sendo Jesús Vázquez con 2:11.5. O tempo de Fente en meta 2:20.5. Martín Blanco, dorsal 35, próximo a asomarse ante as pantallas co seu Peugeot 306 CS 2.016 da escudería Lucas Rally. Martín Blanco, dorsal 35, próximo en pasar polas nosas pantallas. E polo momento máis rápido está sendo, como dicía Jesús Vázquez, co seu E36, tempo de 2:11 para él. De seguido xa nesta zona final do trazado da subida taboada veremos aparecer o Seat Ibiza de Diego Rodríguez co dorsal 34 nas súas portas para RVS Motorsport. E faremos resumo tras o seu paso un pouco dos tempos de como está a clasificación super parcial, pero bueno, clasificación ao fin e ao cabo. Tempo para Blanco 2:20.2, tempo para Rigueira 2:08.1. O máis rápido polo de agora está sendo Rigueira co seu Renault con 2 minutos 8 segundos, unha décima. Miguel Jacobo síguelle con 2:09. Tempos máis rápidos a todo agora, 2:09.0. Jesús Vázquez 2:11.5 e Figueiras 2:14.0. Son os tempos dos que están marcando, bueno, polo momento nesta zona dos inscritos. Temos aí a continuar Antonio Rodríguez co Seat León. O de escudería Convento Motorsport, que remataba tamén chegando a meta a súa primeira manga oficial, a primeira carreira oficial. Estamos agardando a chegada de Juan Carlos Villanueva co seu Cosworth, decía, un clásico da montaña galega. Veremos como é a súa execución nesta zona final. O próximo é Antonio Rodríguez co dorsal 33. Este Seat León. Perdón, que evidentemente xa pasar Antonio Rodríguez co Seat León. Ahora o tempo de Adrián López co Renault Clio N2 da escudería Miño Lucense. Tras o dorsal 31, o tempo para Mario Sá será o próximo convidado ante as cámaras da Federación Galega
de Automovilismo, o da escudería mielucense, que participa cun BMW 328 E36. Polo de agora máis rápido meta está sendo Diego Rodríguez co seu Seat Ibiza, o de RVS Motorsport, que fai un tempo por debaixo dos 2 minutos, un 59.5, está sendo o máis rápido polo momento. Iremos continuando con máis participantes. E se non perdemos a conta, o turno agora é o do Suzuki Swift de Antonio Mosquera, da escudería Ourense. E aí está. Agora, tras o paso de Mosquera, María Abalde, da escudería Busa Motorpollo, única das rapazas piloto. Chegando a meta co seu Peugeot 206 RC. Vamos a ir actualizando tamén tempos. Pero polo momento vale o tempo de Rodríguez, de Diego Rodríguez, un 59.5. Tempo para o M3 de Jesús Vázquez, o la escudería Barbadas, que tengo dorsal 27. E agardamos a chegada de Benigno Martínez co Ford Sierra Cosworth, da escudería Pontenova. Avanzando la clasificación. O 206 de Eduardo Domínguez. E o próximo que tenga que dar este punto onde estamos retransmitindo esta zona alta xa do trazado é o Renault Clio de Alexis Souto, da escudería Galicia Motorsport, un home que foi rápido nos adestramentos. A ver como se dá agora a primeira carreira oficial. Ao paso de Alexis Souto chegará Diego López, da escudería Sampaio, cun Peugeot 106, dorsal 23 nas súas portas. E imos agardar que os tempos se actualicen na táboa oficial de tempos, na página dos amigos de A Todo Motor, que temos un pequeno parón na transmisión da información. Non sei se están sufrindo eles agora mesmo algún tipo de incidencia, como a que vivimos nos cando estábamos na liña de saída, a climatoloxía, que a veces xoga malas pasadas. Vámonos con máis participantes. Diego López co seu 106. E tras Diego chega Rubén Iglesias co seu GT Turbo, co seu Renault 5 GT Turbo da escudería Carracedo Competición. Imos con máis nomes importantes, como de Juan Carballo, Fiat 131 Abarth, que xa se escuita o de escudería Luintra, chegando hasta as nosas cámaras, as cámaras da Federación Galega de Automovilismo. Lamentamos non poder informarvos de tempos. De momento temos un tempo que nos deron solto de Rubén Iglesias, ten un tempo de 2:08.
Este era Joao Vázquez, o portugués da escudería Galariño, participando co seu BMW. E tempo agora para Javi Vidal co seu Citroën Saxo da escudería estradense, sa dorsal 19. Bo ritmo estamos levando agora na carreira oficial. Temos tempo para Carballo de 2:10.2, para Joao Vázquez 2 minutos exactos. Agora é o turno de Carlos Rodríguez de Moreno, que ten que achegarse a esta nosa posición co seu Peugeot 106 dentro da clase 5B. O da escudería Pontevedra co dorsal 18. Agora, a falta de completar máis tempos, temos como home máis rápido Eduardo Domínguez. Eduardo Domínguez cun tempo de 1:53. E agardando a chegada de Manuel González co Subaru Impreza VRX STI da escudería Convento Motorsport. Acabamos á altura do dorsal 16, que ten que pasar polas nosas cámaras. A escudería Boxes Car Competición, Francisco Ferrero co seu Mitsubishi na clase 3, pelexando nesta primeira carreira oficial. Avanzando sen problemas, avanzando xa moi rectiños cara aos nomes altos, pechando agora Víctor Quiroga, e o próximo en pasar con Renault 5 GTT. Víctor Quiroga de Convento Motorsport, dorsal 15, derradeiro dos turismos nesta primeira carreira oficial. Chega o turno agora dos primeiros da agrupación 9 dos Carcross. Polo momento, como dicía, Eduardo Domínguez está sendo máis rápido, 1:53.4, seguido de Ferrero cun tempo de 1:58.1 e Alexis Souto 1:59.1. Tamén baixando dos 2 minutos, temos o tempo sinalado na liña de meta por Diego Rodríguez, un tempo de 1:59.5. Estes son os homes que marcan as referencias, pero temos aí xa o primeiro dos Carcross, o de Varela, o de Fernando Varela, cun Semoc Trofeo, xa chegándose a nosa primeira cámara. Paso de Varela ante as nosas posicións. Polo momento, entre os turismos, entre os carrozados, o máis rápido, Ferrero, con un 58.1. Tempo para Óscar Díaz, un PRM JB Racing, la escudería Sarria Motor, dorsal número 12. Outro dos Carcross, outro dos da agrupación 9 que participan nesta proba. Tempo para Varela, 2:21.8. Pedro Pereira, que parece que non toma saída do dorsal número 11. Pedro Pereira, co Carcross, non toma saída. Si o fai Adrián Pereira, con outro Carcross para o Convento Motorsport, o dorsal número 10. Será o próximo que acade as nosas posicións. O verificaremos xa de seguido, pero polo que nos indica o cadro de tempos, Pedro Pereira non toma saída. O dorsal 11 non toma saída e será a continuación que pase Adrián Pereira co dorsal 10, o seguinte dos Carcross, chamados a facernos disfrutar nesta 10ª edición da subida á Taboada 17 anos despois da última proba, da 9ª. Imos alá, aí está Adrián Pereira.
Avanzando, escoitamos a outro dos Dakar Cross, o de Alberto Vázquez tamén para o Convento Motorsport, o dorsal número 9. E agora será Sergio Ruiz con Quincar para a escudería Ralión, o dorsal número 8, que se achegue hasta as nosas posicións, desde onde se estamos contando a pé de tramo, a pé de pista, para informarvos de todo o que sucede nesta 10ª subida a Taboada. Xa o próximo competindo o dorsal número 7, o que ocupa Sergio Vázquez co seu Quincar para a escudería RVS Motorsport. Xa escoitamos desde onde nos situamos nesta zona alta do trazado, agardando a súa pasada e completando así, pouco a pouco, os da agrupación 9. E o tedes, Sergio Vázquez. E pechando a participación do Dakar Cross, Pisco Ventín que se achega. Amosándose moi rápidos a simple vista, sen case sen necesidade de verificar tempos. Imos con tempos. Varela dicía que 2.21, Óscar Díaz 2.29, Pereira 2.05, Vázquez 2.02, Ruiz 2.04, e así completando os tramos. De momento vale como tempo máis rápido o marcado polos turismos, o marcado polos carrozados, neste caso por Domínguez, perdón, porque Pisco acaba de entrar en meta e Pisco acaba de marcar un 52.9, o máis rápido até o momento. Imos agora cas barquetas, os CMs, os fórmulas, que son os próximos en achegarse. Bueno, non, vais a producir unha cousa. O dorsal 11, que non sairá no seu momento, vai sair agora a agrupación 9. O Dakar Cross de Pedro Pereira para o Convento Motorsport está xa en carreira, fora de ubicación, dorsal 11, xa chegando hasta a nosa posición. Pedro Pereira. E agora sí, agora imos xa cos 5 últimos. Quedannos os homes que compiten xa cas barquetas, cos fórmulas. E vamos a repasar os tempos. Vamos ver os tempos porque hai que prestar atención, que para iso estamos aquí, para comprobar a velocidade que poden amosar no trazado estes homes e mulleres que compiten na 10ª subida a Taboada. O home máis rápido ata o momento, Pisco Ventín, Alfonso Pisco Ventín co seu Dakar, que non é a súa unidade habitual, un 52.9. Eduardo Domínguez co seu Peugeot, un 53.4. E temos como terceiro a Ferrero con un 58.1. Primeiro, segundo, terceiro provisionais, porque quedan, como dicía, as barquetas, os fórmulas, que están pendentes todavía de tomar saída. Tenemos aí algún tipo de incidencia. Dende logo, todos os participantes pasaron por meta. Sí que vemos a furgoneta de montaxe de seguridade revisando, verificando que non existan obstáculos, sobre todo polo vento, o tema das follas, da caída da folla. Estamos agardando, están verificando, pois iso, o estado do trazado para que estas unidades que son máis delicadas en canto ao estado da superficie non teñan ningún problema para completar a súa participación no trazado lucense de Taboada. Derradeira proba do Campeonato Galego de Montaña 2023. 17 anos nos separan da edición número 9, pero valeu a pena, pagou a pena. 50 inscritos, pilotos de primeirísimo nivel e moitísima afición aquí nas terras de Lugo, nas terras de Taboada. E só podes ver, o tedes en pantalla, iso que vedes ao fondo, ese o público, esa afición que hai por esta zona, polo automobilismo.
malia chuvia, maleo vento. Mira, abrenos un poquinho plano, amósanos, amigo Luis, que realmente aquí temos moita máis xente, temos moito máis afeccionados. E mira, isto é que o que se pode vivir a montaña lucense, malia que avisen os partes meteorolóxicos e de trebóns e de ventos potentes, de chuvias importantes, aquí resistindo, nas cunetas resistindo e disfrutando da montaña, disfrutando do que nos gusta a todos, da velocidade e da competición. Pois eso, facendo esta cobertura para a Federación Galega de Automobilismo, e temos o primeiro dos fórmulas, o primeiro das barquetas, neste caso, barqueta Uteda, a da Aitor López, para Sarria Motor, xa en competición, xa agardando a súa chegada hasta esta zona final do trazado de Taboada, e ir coñecendo os tempos, e ir vendo quen mellora ese tempo marcado a toda agora por Pisco Ventín como o máis rápido nesta primeira carreira oficial. Dicíamos, agardando a súa chegada, e a continuación veremos como pouco a pouco, iremos vendo como pouco a pouco van tomando a saída o resto dos participantes hasta completar a lista de autorizados a tomar a saída, que polo momento ninguén se quedou fora, así que nos congratulamos de poder gozar cos 50 inscritos nesta proba en Taboada. Imos agardando, como digo, a chegada de López, da barqueta Outeda, que é a primeira que ten que achegarse hasta nosa posición. Vemos como novamente volvemos ter algún pequeno problema de conectividade, non tanto na retransmisión, pero sí na recepción dos datos de tempos. Como vos informábamos antes, non sei se estiveches sabendo os primeiros adestramentos, as condicións climatolóxicas están complicando moitísimo xa unha conectividade baixa de por sí nesta zona de montaña, zona onde, bueno, pues non temos a cantidade de antenas que se poden dispoñer nas zonas máis urbanas. Bueno, pois aquí estamos sufrindo esas circunstancias. Escoitamos esa primeira barqueta Uteda de López, que se achega co dorsal número 5 hasta a zona final da subida a Taboada. Xa o próximo a chegarse será José Antonio de Arriba co Silvercar S2 para o Convento Motorsport, completando xa así pouco a pouco a lista de participantes. José Antonio de Arriba xa chegándose co Silvercar o final deste trazado en Taboada. Agora agardamos chegada de Jesús López co Forgun RS23. O tempo de López en meta foi de 2:22.7. Veremos a José Antonio de Arriba en breves, coñeceremos o seu tempo. E agora agardamos a chegada do Fórmula SMB de Pablo Rey. Tempo de José Antonio de Arriba, 2 minutos.7. De López, 1:49.5. Esta é a chegada de Pablo Rey e quédanos a nova proto LP01 de Jacobo Senin, o campeón galego de montaña 2023 entre os fórmulas, entre os non carrozados. E veremos como quedan os cronos. E xa completados o paso de todas as unidades, das 50 unidades inscritas nesta 10ª edición da subida a Taboada. E imos xa pois, cos tempos, porque agardando que se peche o tempo de Senin, que suban o tempo de Senin os amigos cronometradores para poder informarvos. Pois mira,
o máis rápido desta primeira manga oficial, desta primeira carreira oficial, é, pois, ni máis ni menos que Jacobo Senin con un 43.1. Imos a clasificación da carreira. Jacobo Senin en primeira posición con un 43.1, seguido de Pablo Rey con un 48.2. Un segundo máis lento, un 49.5, Jesús López co Forwin RS 23. O cuarto sería Pisco Ventín con un 52. En quinta posición da xeral está Eduardo Domínguez, primeiro dos carrozados con un 53, segundo dos carrozados Ferrero con un 58 e Quiroga co Renault 5 GTT un 58.6. Polo momento cúmplense, eu creo, as expectativas, cúmplense un pouco o guión que estaba previsto. Tamén é verdad que as condicións do asfalto, as condicións do trazado respetaron moito os participantes. A chuvia fixo nada, escasísimo acto de presencia e as condicións foron boas. Agardamos por todos vos na segunda carreira oficial que virá a continuación. Atentos a retransmisión a través da canle oficial da Federación Galega de Automobilismo e aí nos atopamos.